Bueno, nos últimos anos, a FP en Galicia ten experimentado unha auténtica revolución silenciosa que se ve en todas as variables, non? Medra o número de alumnos, medra a oferta formativa, medra a confianza das empresas, medra a inserción laboral e todos os anos vamos incorporando novos proxectos que redundan na mellora integral da formación profesional. Un destes proxectos é Innovatech. Innovatech é un proxecto que é pioneiro en España, é a primeira vez que se fai algo semellante, é a primeira vez que se fai tamén en Galicia, e a verdade é que estamos tremendamente satisfeitos dos seus resultados. Basicamente se traduce no lanzamento por parte de determinadas empresas dunha serie de retos que os alumnos da formación profesional, xunto cos docentes e xunto tamén con técnicos das propias empresas, teñen que resolver. Neste sentido, 10 empresas moi significativas de Galicia, por exemplo, nesta cidade en Ourense, Pérez Rumbau, ou Aceites Abril, ou Roberto Verino, teñen certas problemáticas nos seus procesos de producción que necesitan darlle solucións. E para darlle solucións a esas problemáticas e mellorar os seus procesos productivos, pois se crearon equipos nos cuales están, por unha parte, técnicos da empresa, por outra parte, profesores e, por outra parte, alumnos de diferentes centros de Galicia. E, tendo como centro, como base, o Centro Eduardo Barreiros, pois se desenvolveu unha procura de solucións para poder superar os retos plantexados. Hoxe estamos dándolle os premios a aqueles mellores equipos. Hai que ter en conta que estamos a falar de 10 empresas, 10 retos, máis de 1000 alumnos participantes e máis de 80 centros educativos. Das diferentes solucións plantexadas, pois se están seleccionando ou se seleccionaron as millores, coche van ser as premiadas e agrademos que a mellor algunha delas poida materializarse no futuro nun proxecto empresarial para os alumnos da formación profesional. En definitiva, é un paso máis nesa procura de sinerxias entre os sectores productivos, as empresas, a formación profesional e a millora, en definitiva, dos sectores productivos. La línea representada. Bueno, meu nome é Luis Llano e digo... Bueno, non vou mellor, pero está disponible, pero non só eso. Inicialmente para dar muchos nomes de ese nome. Ah, sí, moita tecnoloxía tamén, hai moitas cousas escondidas, moitos segredos, pero... E pode pagar, por aquí ou a... Pon a man diante da boca e cada puri, me cae ya mucho mejor que... Como te chamas? Se por aquí un, e por aquí un. De calquera xeito, a ver, ás veces, nin sempre, cando retiras a man, o importante é que tes que tapar como esta que non podo nin explicarlo eu, a ver, porque nin eu mesmo entendo que aparece un 8, entón realmente non o podo explicar. Isto non é presbicia, isto é a edade. Non hubiera sido posible, vamos, non estaría aquí nin a ben, nin puri, nin o mal, imaginando. Como ben sabedes, 30 equipos con 28 centros educativos desde que saíron, está composto por unha banda por representantes das empresas e por outra banda por membros. Non, sin máis dilación. Imos pasar. Pois tendes que... Carlos, tira deles. Espera, Lisbeth, ten un momentinho, se van a facer unha foto, despois xa sabes tirar foto. El Politécnico de Vigo. Gracias. Bueno, os que estamos no fondo, o que pon aquí son 10.000 euros. Tengo un micro para que nos explique, creo que lo genial. Muchísimas gracias por venir. Más que solo la colonia. Sí, gracias. Educación, Ciencia y Universidades, don Román Rodríguez. Román, muy buen día. Y no intente ponerse. Cuadrigno. Gracias, Román.
del IES Perdouro de Burela. Felicidades. Adiante. Achegándonos para poner a foto. Sí, Eugenio, sí, verdad, Queremos todo el centro, Qué bonito, qué diseño, ¿Qué pasa? Anda. Sí. Maraboa, volvemos para la foto, por favor. Maraboa. Dora Mentiros, benvida. Foi o CIFP de Portobelo, de Ourense. Lo que ellos nos propusieron. En especial, enhorabuena a los 3 finalistas y, por supuesto, al ganador, que es el Politécnico de Lugo. Pues enhorabuena y alguien hay que fijar. Que al final, desde la Consellería, no da una opción. Os aseguro que habría más, han demostrado la valía de los... É da cidade de Vigo e é o Valentín Paz Andrade. Bueno, pues nada, ¿podéis ir a Barcelona o no estamos? Perdón, a ver, te quita gente. E isto nos leva a darlle as gracias, por unha parte, aos profesores, aos equipos directivos dos centros e, por outra parte, ás empresas aquí representadas. Os profesores son esa clave, sen dúbida alguna, os docentes son esa clave, de que nos últimos anos poidamos estar aquí ou en outra actividade calquera vencellada coa formación profesional, falando con orgullo, falando con satisfacción, e falando de que, se en algo temos mellorado en Galicia, eu diría en Galicia en xeral, nos últimos anos, é na formación profesional. Comparar o que era fai 14, 15 anos co que é hoxe é unha auténtica, sempre o dicimos, pero é verdad, unha auténtica revolución silenciosa, unha pequena metamorfosis, nunca mellor dito. Hoxe sodes exemplo de moitísimas cousas, de empregabilidade, de compromiso, de capacidade, de motivación, de ganas, de ilusión, e iso, ao final, é estar sembrando no día de hoxe para o día de mañá, traballar na Galicia de hoxe, nos institutos, na Galicia de hoxe, para a Galicia de mañá nas empresas. Nós traballamos cunha máxima básica, é ser útiles. Ser útiles, primeiro, aos alumnos, para que os alumnos poidan educarse, formarse e emprearse, e ter unha vida plena,
formarse como profesionais e desenvolver a súa vida de xeito individual cunha perspectiva profesional e laboral nas empresas do país. Traballamos tamén, sen dúbida, para as empresas. As empresas necesitades recursos humanos, necesitades profesionais cualificados, formados, preparados e, obviamente, non hai xeración espontánea. Alguén ten que facer esa función. Hai outros camiños, sen dúbida, pero un dos camiños máis grandes é a formación profesional.